shake, Sinora, shake it all the time. Work, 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 Sinora, work your body line. Work, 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 Sinora, work it all the time. My girl's name is Sonora. I tell you, friends, I adore her. When she dances, oh brother, she's a hurricane in all kinds of weather. Jump in the line, rock your body in time. Okay, I believe you. Jump in the line. Creo que luego lo cambió cuando sentamos. ¿Qué pasa? Estamos dentro y nos avisaron. ¡Ya está! ¡Eres tú! ¡Claro! ¡Espera! ¡Espera! Esta señora lendo el guión detrás. E un señor de negro dicíndolle estamos dentro, e dame igual que non teño nin idea do que hai que Estaba dicir. repasando. Pepe! Dale, Aitor, dale aí ahora. Shake, shake, Sinora, shake your body line. Shake, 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 Sinora, shake it all the time. Work, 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 Sinora, work your body line. Work, work. Aparte, o de negro bicho dicía estamos dentro, pero como que non pasa nada tampouco, se non queredes entrar. Que estrés me acaba de entrar. Que tal? Pepe, vouche dicir unha cousa. Díxenche 20 veces que Minnie Mouse é un muñeco. Deixa de facerlle as beiras. É un muñeco, Antonia, pero vaya miradas que me bota Minnie Mouse, eh? Moi nada. Aparte, por moi muñeco que seña, eso vai unha persona dentro do muñeco. Hai Entende? unha persona, Hombre. Pepe, pero a persona pode ser fea. Ou Miss Dinamarca. Hombre, sí. Entende? Soy máis guapa que ti, que non sabe. Bueno, Pepe, iso é complicado. Bueno, eu que sei. Bueno, vamos comer. Veña. Eu botei na habitación que eu non daba salido da habitación. Non daba salido da habitación. Por qué? Quixen lavar a cara, como está todo construído aquí, baixiño para os cativos, aquí en Euro Disney, tuven que lavar a cara de rodillas no lavabo de rodillas. Pepe, lavaste la cara no bidé? Pode ser. Pois entonces mexei no váter. Xa parecíame que estaba moi alto o váter. Levanta. Xa vou, home, xa vou. Veña. Que maravilla isto do buffet libre. Verdad. Buffet, aí vai. Me Dios, cago en la mar. É que asco de xente, Dios, verdad? carajou, Dios, é que... Ah. Que vergüenza. É que claro. E como podes comer todo porque xa está bajo, a xente volvese loca Xente nos é como bufés. nas sardiñadas. Igual. Como é gratis, hai xente que non lle gustan as sardiñas e que come 3 e 4 dúcias. Pero non lle gusta, pero como é gratis, aquí No, igual. por eso xa trouxe un bolso grande, Pepe. Vamos. Ahora, como se nota que é todo de Disney, Por qué? É todo congelado. Bo, Xa se lle nota bien. eu sabes de que tiña ganas ahora? Eu ahora, por exemplo, comía un Goofy. Un gofre, Antonio. Un gofre, non gofre. Bueno, ti que vas coller, Pepe? Eu é que me dá máis traballo andar collendo que collo unha silla, sento-me aquí a tomar por saco. Pepe! Acabo antes. Aí non te podes sentar, Pepe. Ten vergonza. É buffet libre, xa É me buffet sento. libre, pero aí non parece que estás afamado, Pois vou coño. ter que andar facendo viaxes para arriba e para baixo. Levántate, te estou Ven. dicindo. Vou coller isto. Pon esto ali no seu sitio. Levo esta bandexa e listo. Vamos por saco. O problema é que... Vou. Que colleustes? Puh! Que faz? Dios! Puh! É fruta! Pepe, É fruta! claro que é fruta. Onte eu pensei que eran dulces en forma de fruta. Pero quen desayuna fruto? Ai, como estás? Puta Europa! Pero quen desayuna fruta? Dá caladiño, deixa de dar espectáculo. Fruta pola mañá. Dios mío, que... Escoita, que non hai onde sentarse. É igual, séntate por aí en calquer sitio que Pero macho. non hai, está todo ocupado. Ah, mira, ai, por si traes o cabalo tamén. Traes... Pepe! Eu vou levar algo deste. Eu vou levar chocofloquis. Vou levar É un chocofloquis. chocolate. Pero onde non hai onde sentarse, Pepe? Vámonos sentar aquí con este matrimonio. Non hai Cristina. mesa. Séntate aquí nesta mesa que máis che dá. Buenas, Hola. Hola, que tal? E boa tal. Que tal?
son de aquí, son de... Importalles que nos sentemos aquí? Bueno, No, sentados, non é que se sentados. lles importa darnos absolutamente igual, porque é que non hai sitio no outro lado. Moi bien. Que tal, que tal? É que a miña señora non pode comer de pé. No. Ah, le produce cansancio. Le produce peidos. Hola. Bueno, a mellor non son daqui. Gases. Vale, Que tal? Son Antonia dos Peidos. Que tal? Mira, Encantada. estades casados? Como lle preguntas están casados, Antonio? ¿Qué? Ti que machera que están casados que non estén casados. pregunta. Pero se pregunta que están casados. Saberán eles. Que no vos preocupedes. Sí, estamos casados. Están casados. Bueno, pois casados, está, sí. pregúntales. Bueno, que viñestes a a Disneylandia, sí? Sí, bueno, como todos, a traer al niño. Ai, no, nos viñamos sin nenos. No, nos trojemos o cativo. No. Víronse nenos a Disneylandia. Sí, non me parece un sitio para cativos. No. Moi infantil Moi todo. infantil todo. Bueno. Non me parece un sitio para traer aos Bueno, cativos, diré. está bien. E moi caro. E eles como non pagan nada, ostras, que cando queiran eles vir, que paguen eles. Se queren vir a Disneyland. Está bien. Está bien, no pasa nada. Bueno, nos vamos por aí e disfrutamos igual, ¿no? Nos vamos por aí, polo parque. Ai, nos pasámoslo moi ben. Ai, que ben o estamos pasando, Verdad. porque claro, nos vemos como os rapaces berran. Armanlle Cristos Sí, aos pais. Os padres berramos cativos. E nós sin cativos disfrutamos o parque, que é unha maravilla. Unha maravilla, eu estou encantada, Espectacular. Sí. Bueno, pero bueno. Levamos aquí 3 días paseando para arriba, para baixo. As Unha colas das maravilla. atraccións, Sí, ai, madre mía. Impresionante. O E nós que eu... é sin nenos e con eles, Oh, eh? todo unha maravilla. Diferencias. Sí. Hola. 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 Séntese aí se quere. Este sí que é listo, Antonia? Este non é que viñera sin fillos, é que este veo directamente sin a muller. E ves, eu xa non valía para iso, por exemplo. Eu para viaxar sola, non. Non, tú non vales para No. viaxar sola, eh? No. No, porque non terías a quen botarlle a culpa de todo. Claro, para viaxar sola non vale. No. Eu non vin só, eu vin ca miña muller. Ah, vale, veo que a muller. Bueno, e onde está a súa muller? Soy yo. Claro. Su mujer soy yo. Hai que volver a baraxar, espera un pouco. Espera. Señora, Sí. está usted equivocada. No. Usted dixo que era a muller deste. Claro, nós preguntamos pola muller A dele. muller do outro, non. Usted dixo... Claro. No, a ver si lo entienden. Yo soy la mujer de los dos. Claro. Estoy casada con ambos dos. Ten dous maridos. Sí, somos un matrimonio de 3. Unha Un tía. matrimonio de 3, Antonia. E a min pareceme moito 2. E ele un matrimonio de 3. Xa que están casados os 3. Sí, pero non estamos casados pola igrexa. Ni o intento. Eu non probaría. Non se acerca ali a nada nin pregunte, eh? Matrimonio. Molesta, es que sexamos un matrimonio de No. A mí non, que non me salpiquen. Pero a mí, No, de feito, eu sabedes que lle dixo sempre a Pepe, sempre lle dixo a min, no noso matrimonio, parece que me fai falta algo. Xente. Claro. Fáltame xente no matrimonio. sobre todo cando vamos botar as patacas. E aí bótase de menos. Porra, esto non, porra, esto... Así A é ver, que... é que nós somos polígamos. Que non los tres somos polígamos. Ah, somos da Coruña, somos nosotros tamén. Do polígamo do polígamo da Grela. Da Grela. A ver, Do polígono da Grela. Te que son do polígono de Pocomaco. Polígono, no. Polígono. Polígamo. Polígamo. Ah, polígamo. Polígamo. Claro. Non entendo nada, Pepe. Polígamo. Ah!
máis pregunta? No, como fan co tema de... Co tema... Quero dicir, claro, tema de- ao ser tres no matrimonio é normal que yo pregunte como fan o... sabes? El tema del sexo. No, a declaración da renta, porque xa entre dous é follón, entre tres... A mí non me interesa a declaración da renta, a mí me interesa o do sexo. Porque vamos a ver, vos para o sexo, por exemplo, como facedes? Pois, todo. Primeiro vai un e depois vai o outro. No, que va, mujer, eso es un follón, vamos todos juntos. Claro. Claro, es más rápido. A mí non me mire. Pero todos cantos son todos. Todos son tres. Tres. Niso sí que somos tradicionais. Máis de tres parécenos un pouco por callada. Non se engañe. Tradicional é Miguel Ángel Rivilla. Ustedes non son tradicionales. Eu non lle vexo, Antonia. O polígamo non lle vexo problema ningún. O polígamo é moi cocho, hai que ducharse máis, Cosa de polígamo Perdón, podo... requiere máis ducha. Se non molesto, podo preguntarlles, vostedes non se aburren un pouco os dous sós? No? Sí. Sí, sí. No, Sí. No. Bueno, a ver, o aburrimiento para min é a base do matrimonio, non? É o que fundamenta o matrimonio. Sin aburrimiento non hai de matrimonio. Eu, ao non haber matrimonio, eu chamolle xa solteiro. a iso. Claro, sí, a ver. Pois é verdade que non podería ter unha parella soa. Non. Necesito os meus dous amores. Xa. Ela dijo eu. A que viñastedes logo a Disneyland, os tres? A traer o noso fillo. Claro. Teño un fillo. Teño poucos fillos, me parece, para que... Teño un fillo. E teño un fillo. E de quen é o fillo? De los tres. No. ¿A que sí? De dos tres. ¿Verdad? Por aí no. De los tres no. Non somos polígamos, pero non somos gilipollas. A meu xa hai tempo que non practico o tema. Pero... Que eu sepa, aí solo pode entrar de un en un. Non sei se... Digo eu. A ver, o fillo dela é seguro. Pero de ustedes, de quen é? Claro. Ah, danos o mesmo, o importante para nós é que sexa feliz. Que sella feliz Que viva feliz. e que sepa que é o padre, por lo menos. Bueno, os dous. Sí, sí. Bueno, o importante é que sean felices, e os nenos, sí. E calados. Sí. Ay, de verdad, tengo un calor con esta conversación. Mira, mi vida, Mateo, ¿me vas a por un zumo? Claro, cielo. ¿Quieres algo? No, non te preocupes. Ay. Pepe, vai malía por panceta. Joder, como eres, Antonio. Creo que non quedaba panceta, Pois tráeme bacon. Miren, encántame desayunar fruta. Está rica, ¿verdad? Sabes que se están rindo de ti, ¿no? Levo a Petrina Berta, No. As túas parellas que se están rindo de ti, ¿no? Bueno, na nosa relación somos todos iguais. Sí, por eso te mandaron a ti por zumo. Mandaronte a ti por zumo e quedou na mesa outro. Na nosa relación non hai un outro. Non que va. O outro quedou ali. Envolleche tú polo zumo. Como eles dous son guapos e tú non, te teñen marginado. Perdón, non entendo a que ven ese Que ataque tens que agora. espabilar, chaval, que se están rindo de ti. Ela e Masera, as dúas veces están se rindo de ti. O fillo de quen é? Dos tres. Sí, dos tres, sí. Non me vale. Non me vale, Dos tres. Non queres saber quen era o fillo, que? O importante é que o fillo estea ben. E mañá separasela de ti, e que? Quedas tú co fillo? De quen é o fillo? Non sabes de quen é o fillo? Fillo de dos tres. Dos tres non é, digoche papá, diceche papá que de todos non é. O fillo non é de todos, non. É de todos. Tú mañá separaste que? Quedas tú co fillo, que fas tú? Ese chaval marcha con outra por aí,
líase con tua irmá. Ca miña irmá? E logo, eu que sei, que Pero como pode liarse ca miña irmá? Eu que tengo o polígamo da Garela, sí, é moi ancho, moi aberto. O día de mañá, líase con tua irmá e que? Como pode? Voulle dicir algo. A ver, que me vai talí, que estás Bobo. subindo de tiempo. Venga, Vale. vai salir. A ver, ti, que? Que vas enrollado ca miña irmá? No, de irmá, no, dalle outro. Que de quen é o fillo? O fillo. De quen é o fillo? De quen é o fillo, está dicindo, chaval? Pepe! Que? Que fixestes? Metendo un pouco de mierda que estaba moi parado isto. Estaba lle dando un pouco de... Mateo, por favor, si estaba todo bien, ¿a qué viene ahora esto? ¡Por Dios! Que vos sodes moi guapos, eu non, claro. Aí está. É o fillo que non sabemos de quen é, pero logo como está enrollado ca miña irmá. O fillo non é de todos. Non é de todos. O fillo non é de todos. Quero saber de Non quen. é, o fillo non pode... Pero tú no tienes hermana. É certo, se non teño irmá. O fillo non é de todos, el quere saber de quen é o fillo. Quero saber de quen é o fillo. Vale, pois chamamos ao fillo e preguntamos, miramos. Venga, Vale. Comprobámoslo. venga, Marcelino, ven aquí que queremos saber quen é teu pai. A ver. Shake, Sinora, shake your body line. Shake, Sinora, shake it all the time. Work, Sinora, work your body line. Work, Sinora. Ahí está el fillo. O tempo ao final é de todos, Ao final é de todos. Benvido, Chechi Salgado, Silvia Fominalla. Seguimos en directo, van a ser as 11:05 da noite, pero por algo que vades entender agora mismo, temos que viaxar, atención, temos que viaxar, e fagan este viaxe con nós, e van flipar, temos que viaxar ás 8:30 desta tarde. Viaxamos!